Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, luns 3 de xuño. Xosé Manuel Beiras, moi boa noite. Boa noite, como estades? Bueno, pois por aquí andamos. Vostede leva 7 meses casi no Parlamento Galego, de novo na primeira liña da vida política. Está xa afeito a non ser o Beiras do Bloque? Eso estive afeito dende hai moito tempo, porque eu deixei de ser o Beiras do Bloque hai case 10 anos. Deixaronme de ser. E logo seguía estando no BNG, pero... Non, si, o que pasa é que parece que son 7 mesinos. 7 mesinos, por? Se non 7 meses... Pois 7 meses. E que pasaron esos 7 meses? Foi moi sorprendente o Parlamento que se atopou despois dese impás na actividade política? Non, na actividade política non, na actividade parlamentaria e institucional, sí, porque na actividade política seguín, pero como decía eu, deixei o Estado Maior e paseime a infantería, non? E a facendo de predicador. Realmente sí que o notei. Eu vivín 20 anos de evolución do Parlamento, incluso toda a era Fraga, proceso de decadencia do Parlamento en moitos aspectos, non? De nivel, etcétera, de liberdade dos grupos parlamentarios, pero vamos, esta vez non ten nada que ver, nin siquiera co piores momentos da etapa anterior. É un Parlamento, é unha máscara. Eu coido que o Parlamento non só este, probablemente as Cortes son unha máscara dun réxime realmente oligárquico, e esa máscara é a máscara parlamentaria que nos teñen ali a oposición para enredar con iniciativas, con proxectos de lei que cambian as cousas en necesidade, pero fannos enredar. Francamente, o nivel é moi baixo e a falta de respeto por parte do Goberno, da Xunta e do seu presidente, a institución parlamentaria, é alucinante, absolutamente alucinante. Imos falar polo miúdo do que está acontecendo precisamente no Parlamento, pero a nova, o experimento político que no seu momento liderou Xosé Manuel Beiras, non sei se chega a súa madurez este vindeiro fin de semana con esa primeira Asamblea Nacional. Ten que chegar, ou arre ou xo. É dicir, a nova nace dunha maneira moi rápida, sendo un proxecto con unha metodoloxía, lanzado con metodoloxía absolutamente rompedera de todo o que eran os métodos de formación de organizacións políticas, o sea, totalmente de abaixo, asambleas como ben sabido, tal. E hai unha asamblea constituinte que foi un punto de partida de unha nova etapa, pero seguía o proceso de conformación da nova. As eleccións anticipadas obrigaron a que o que se ocupase toda a militancia fose das eleccións. E despois había un compromiso de facer unha segunda asamblea, xa unha asamblea ordinaria, que se convoca como un proceso que é moi demorado, de moito debate, levamos demasiado tempo falando de nós mesmos, non? Na fase en que xa o que necesita a nova é realmente poñerse a traballar na sociedade que para eso naceu. Entón non hai que ser perfeccionista. A min valeríanme os documentos aprobados na Asamblea Constituinte, non habería nada que retocar, pero pareceme ben que se reflexione. Simplemente está claro que ou arre ou xo, ou desta vez xa se configura todo un proxecto común, uns puntos de coincidencia suficientes para que a nova poda empezar a traballar na sociedade e realmente facer aquilo para que naceu, e logo que a práctica sexa a que dea os elementos para rectificar, modular, etc., o que se escribiu. Non hai documentos perfectos. O importante é a vontade política da nosa práctica, e iso é o que hai que facer a partir de agora. E como é o perfil, se é que xa teñen un perfil determinado, do votante ou do militante da nova? Quen vota a nova? Bueno, do votante de a nova, que é unha cousa distinta, claro, do militante, dos votantes do outono pasado, de cando foron as eleccións, é moi curioso, porque, vamos a ver, pois poñamos que un 10-12%, quizá, procedía da base electoral do que era antes Esquerda Unida, naturalmente esa base sigue se ampliando, pero casi outro tanto procedía da base do PSOE, pero máis do 60% procedía do nacionalismo. O seña que toda esa base electoral nacionalista, en clave de esquerda, entendeu o acordo transfronteirizo que fixemos. E logo, en canto a edades, evidentemente, pois hai unha enorme porcentaxe de xente nova. De xente nova entendemos por nós de 40 anos para baixo, non? E logo, xente que procede da abstención, pero tampouco foi demasiado a porcentaxe de voto arrecadado da abstención. Foi máis ben voto desplazado de opcións que xa realmente penso que se non estivésemos, nos terían pasado a abstención tamén desa ocasión. E que están facendo mal, tanto o PSOE como o Bloque, que en parte volcaron parte do seu electorado en Ague?
A mí non me corresponde decir que o que están facendo mal os demais. A mí o que me corresponde en todo caso é dicir o que aínda non estamos facendo nós. Ben. Que? Pois, por exemplo, o Grupo Parlamentar, por unha serie de razóns obxectivas, nós o que non conseguimos era un desideratum que era de tomarmos nós a iniciativa, de maneira que non tuésemos que actuar fundamentalmente de bombeiros, non? E, sin embargo, estamos actuando fundamentalmente de bombeiros. Por qué? Porque a situación social, a situación da cidadanía do común é tan grave e cada vez hai máis manchas de aceite de xente que o pasa moi mal, sectores que pasan moi mal, que entón constantemente tes que estar vehiculizando reivindicacións ou tomando iniciativas que van en defensa, intentar poñer diques a esa especie de vaga, de barbarie, non? Que dende o poder se lanza sobre a xente. E logo, en segundo lugar, que eso tamén dá lugar a que nós, que se pensa moitas veces que os diputados non traballamos apenas, que imos tomar un café, que imos aos plenos, bueno, pois, nós, eu coido que 2/3 do tempo de traballo que toda a semana facémolo fora do recinto do Parlamento. E cando estamos dentro do Parlamento non é só ir a sesións, é preparar as iniciativas. E faltanos empezar a desenvolver as iniciativas do programa en activo, en positivo. E iso tamén necesita afortalar as bases da militancia de Anova, de Esquerda Unida, etc., que elaboren materiais, polo menos, semi-elaborados, non? Produtos semi-elaborados para darlle iniciativas. Eso non o podemos facer 9 personas, simplemente. Por lo tanto, esa é a cuestión. En canto ao PSOE e ao BNG, sin decir o que fan mal, que digo que non me corresponde decirlo, a mí o que me parece é que teñen o BNG, penso que o que debe resolver é si pensa que un salto adiante, como se quere dar, no proceso de autodeterminación de Galicia, na conquista de liberdade de decisión, etc., sobre o exercicio da soberanía, se pode facer simplemente co potencial que existe en Galicia. E, polo tanto, con unha estrategia isolacionista, onde quen non sexa nacionalista non conta, e foro de Galicia, únicamente alianzas puntuais, ou que relevancia dá ao escenario rupturista no ámbito do Estado español, porque dependemos deste réxime. Se non acabamos co réxime, dificilmente se pode dar un salto adiante. E o PSOE coido que se move nun dilema que non é nada novo. O PSOE ten que escoller, ou a militancia do PSOE, ten que escoller, porque quen ten que decidir é a militancia. Os cadros son os cadros, os aparatos pódense cambiar, non? Pois que ten que escoller entre seguir sendo unha dos peares do réxime, da segunda restauración monárquica, en versión esquerda ou progresista do que é a barbarie do PP, e apostar a que siga o réxime con algúns retoques, ou, efectivamente, recuperar a refundación e a reinvención, por así decirlo, do que é, polo menos, un partido socialdemócrata de despois da Segunda Guerra Mundial, dos decenios eses. Eu coido que ese é o dilema, pero xa digo, non é o que fagan mal, é o que a mí me parece que son os retos primordiais que teñen. Nesta dinámica da que estamos a falar, o señor Beiras tiña pensado participar nunha reunión o pasado fin de semana con Cayo Lara, o líder de Izquierda Unida, e con Alexis Iripas de Syriza, o que finalmente non foi. Hai quen di que non foi porque lle reservaran un papel secundario. Por que non foi, finalmente? Non, non foi porque a información que eu recibira era algo que estaba plantexado en términos das esquerdas europeas, de acordo? Só que se celebraba aquí. Incluso, pois, en principio, parecía que o deseño era con participación de organizacións da esquerda, do que son as esquerdas europeas, por exemplo, no Parlamento Europeo, non? Por lo tanto, tamén o Partido de Mélenchon, incluso o Bloque de Esquerdas portugués, etc. E entón, o que había era un diseño no que, efectivamente, pois, a min convidábase a participar nalgo que era dese carácter. Pero logo resulta que o diseño que, efectivamente, chegou era un diseño onde a miña participación, en principio, era unha mesa redonda, que eran realmente a mesa redonda integrantes da Izquierda Plural, onde incluso eu figuraba máis ben como Ague que non como Anova, eso non é moi importante. Pero que ocorre? Que eu non son parte da Izquierda Plural, Anova non é parte da Izquierda Plural, entón expliqueille concretamente, mira, Yolanda, así non, porque dá lugar a unha confusión, parece que entonces nos imos ir enganchados nun plantexamento que é fundamentalmente do espacio que está reestructurando a propia Izquierda Unida, non? Pero que van facer nas eleccións europeas? Que a cita que está máis próxima, o vindeiro ano, que vai facer Ague e que vai facer Anova, particularmente? Que vai facer Anova? Anova ten que decidir, precisamente nesta asamblea, no plenario, que ten lugar no fin de semana vindeiro, non este o seguinte, non este, o seguinte xa,
o vindeiro do 8 ou 9, ten que decidir precisamente que postulados acorda para a concurrencia ás eleccións europeas ou para a concurrencia ás eleccións que se poidan presentar no período de mandato desta Asamblea Nacional. E eu só podo dicirvos dúas cousas. A primeira é que a proposta que está sobre nos documentos, e falta saber se se aproba eso con modificacións, a proposta é que a nova o que aposta é pola reformulación en cada caso da convocatoria na Frente Ampla Popular. O que fixéramos o ano pasado, reformulalo, de acordo? Por lo tanto, a nova apostaría, se iso vai adiante, pois pola opción dunha Frente Ampla Popular. Por lo tanto, que en cada ocasión eso se nutra o máximo posible, porque o inimigo común está moi identificado e é necesario unha gran alianza para romperlle o xogo, facer masa crítica. Evidentemente, contando con que existe a Alternativa Galega Esquerda, pero tamén contando con que a Alternativa Galega Esquerda naceu como unha unidade de acción para o que está a facer. E non significa que mecánicamente se vai a reproducir, porque as eleccións poden ser distintas, aínda que a miña vontade e a miña confianza personalmente é que a Esquerda Unida, dende logo, asuma tamén, comparta connosco este plantexamento e, por lo tanto, que poda tamén participar nesa configuración de frentes amplas nas distintas ocasións. Europeas, preguntabas tamén en concreto. Só podo decir que eu vexo 3 escenarios posibles. E depende un pouco, por exemplo, do que antes decía respecto do nacionalismo galego ou os outros, pois lle dan ou non relevancia ao escenario do Estado español e ao escenario da Unión Europea. Eu non creo que se poda resolver nada sin romper o xogo, para empezar, no Estado español, sin acabar, haber un proceso rupturista ou poñer en jaque ao réxime político actual. E entón, hai unha cousa, hai unha hipótese. Si as eleccións europeas van presentarse nun escenario que sería como un ensaio xeral dunhas eleccións ás Cortes, e entonces é moi importante poñer en jaque aos 2 partidos da restauración, por así decirlo, de acordo? Entón, evidentemente, que un acordo moi amplio de esquerdas, moi plural, pero onde as identidades das nosas nacións, da realidade plurinacional do Estado, Galicia, Euskadi e Cataluña, tivesen a súa presencia suficiente para que ese fose un dos eixos de gravedade, entón sería o escenario dunha grande coalición a nivel de Estado, pero que había que articular para que esos fenómenos se combinasen. Segunda hipótese, bueno, que dende o punto de vista galego, que se faga unha coalición cos nacionalismos de esquerda ou progresistas de Euskadi e Cataluña. É outra hipótese. E a terceira hipótese é que collamos o escenario galego e digamos, Galicia en Europa. E entón facer unha amplia coalición, moi amplia, dentro en galega, non só de forzas nacionalistas, de forza como, por exemplo, Esquerda Unida, igual que asumiu o do Parlamento galego. Isto é o que podo dicir como análisis. Pero o corazón de Beiras, por onde palpita nestes momentos, desas 3 opcións? O meu corazón palpita por acabar canto antes, primeiro, co que están en San Caetano e tamén cos que están na Moncloa, porque senón vexo moi difícil. Eles van destruir o país, van nos borrar do mapa. Entonces, a opción que sexa máis eficaz para, en primeiro, votalos. Para votalos, como decíamos na campaña. Hai que votalos con B, claro está, non con U. Son os de Anova supostos nacionalistas, como asegurou hai unhas semanas Francisco Rodríguez? Que dixo Francisco Rodríguez? Que eu non leo. Que eran supostos nacionalistas, a xente de Anova. Bueno, que se poñan de acordo co meu amigo Xavier Vence, a ver quen é o portavoz do BNG, Xavier Vence, que di, que hai que tender pontes, que quere falar, e de feito tuvemos unha conversa, unha primeira conversa, e propuxo que houvese unha reunión xa máis orgánica, que en Anova consideramos que estábamos en pleno vorágine da Asamblea e que ademais a dirección actual é a dirección saínte e que hai que a diálogo, bueno, pero hai unha proposta, hai unha vontade de diálogo, verdad? E de reconstruir pontes. A ver si a ponte que empeza a construirse a Xavier Vence se encargan pois Francisco Rodríguez ou calquer outro ou outra de dinamitalas, pero é un problema deles. É que temos a sensación de que pode haber 2 almas nestes momentos no Bloque Nacionalista Galego. Imos compartir unha escena que observamos do Parlamento Galego, precisamente, un abrazo que lle deu a Francisco Jorquera, imos velo. E hai que fijarse tamén no comportamento que tiña unha deputada nacionalista que estaba detrás, en concreto Montse Prado. Imos velo.
moi concreto que foi, despois falaremos deste pleno, pero efectivamente veíase un abrazo entre Xosé Manuel Beiras e Francisco Jorquera e detrás, como decíamos, unha diputada do Bloque dicindo algo así como bueno, por favor, cando está observando ese abrazo. Ten a sensación de que hai dúas sensibilidades nestes momentos no Bloque, unha partidaria de chegar a acordos con Anova e outra que non? Vamos a ver, en primeiro lugar, tamén habería que os telespectadores soubesen cal é o motivo perfecto. Do abrazo, despois falaremos do abrazo, entón deixemos. Do motivo do abrazo. Claro, isto é evidente que dentro do BNG hai algún sector, e eu non quero poñer nin nomes nin apelidos, que é refractario a algo que é fundamental, que é a regeneración interna do BNG e o exercicio sincero e sin masoquismo da autocrítica. É dicir, todo o que pasou no BNG nos últimos anos, algunha explicación terá, verdad? Ben, se nós, dentro do BNG, durante casi 10 anos, concretamente 2003-2005, no meu caso, até a asamblea última de AMIO do xaneiro de 2012, estivemos intentando, hasta a última hora, propoñer que hai que ir a unha regeneración, recuperación das reglas internas, reformulación, etc., por algo será, verdad? Moi ben. Si únicamente os cambios que hubo agora é porque levaron un batacazo nas eleccións co que non contaban, e entón hai que lavar a fachada, e poñer a unhas persoas inocentes, digámoslo así, para entendernos, no novo sentido da palabra, para aí diante, e detrás se sigue sin aceptar que hai algo do que dar contas, entón malamente recuperan, o problema é que non van recuperar a credibilidade ante a cidadanía, ante o espacio propio do nacionalismo de esquerdas e da esquerda, digamos, incluso a esquerda non estritamente nacionalista, dificilmente. Eu creo que ese é o problema, e eu creo que ese é o problema primordial e o reto primordial que ten a nova dirección, é dicir, os novos dirixentes, xa Xavier Vence e outras persoas aperturistas, digamos, como sempre acontece nestes casos. Agora, si se siguen con esquemas ML consabidos do partido guía, de que alguén ten a verdade e os demais, pois simplemente, se comulgan con ela, pois son valedeiros, entón iso non só non vale para nada, sino que iso pode dar ao traste con calquer proceso de recuperación. A ver se é capaz de explicarme, se ten algunha explicación a un tuit que colgou nestas últimas horas unha muller moi próxima a Francisco Jorquera, que está na cúpula da CIGA, do sindicato CIGA, que dixo o seguinte: V Televisión segue na liña iniciada no mes de outubro e que tan beneficiosa lle resulta Feijóo, hoxe nova entrega, falando desta entrevista que estamos a manter. Como interpreta isto? Non son capaz, francamente. E, ademais, a min pareceme que ti e máis eu perderíamos moito tempo, e para os espectadores tamén, se dedicamos moito tempo a falar destas leis. Non, pero isto é que me sirve a introducción porque sabe que hai moita xente que ten a teoría de que o papel de Beiras... Pero que esa teoría non a creen nada máis que os que inventan. Comprendes? Eso raya na paranoia. Teoría que tamén, polo que vexo... Non, cando non és capaz de enfrentarte ao auténtico enemigo, te inventas un e empezas a vapulear. Claro, pero é unha teoría que, por exemplo, parece que tamén ten o actual líder do PSDG, que nunha entrevista a Radio Galega onte decía algo parecido tamén, que a pinza, digamos, está facendo vostede con Feijóo e non con el. A pinza. A pinza había que poñer nas narices. A que? Porque aquelo cheira que fede. E a veces a política por arriba neste país cheira que fede, como decía Castelao, non? Aquela estampa preciosa do neno que vai arrastrado pola nai que o quere levar á escola. Non quero ir á escola porque o escolante péganos e a escola cheira que fede. Bueno, pois a veces pasa isto, non? A min, francamente, pareceme que ou se pon por diante de todo a toda a cidadanía do común que está sendo esmagada, machacada, vituperada, perdendo as súas libertades, condenada ao que está sendo condenada, e un entón pensa neso e os demais cousas son cousas irrelevantes e non se pode un confundir de enemigo, ou senón estáse quen está facendo un favor a ese poder que nin é Feijóo nin Núñez, que é un mamarracho, é unha especie de títere, é unha especie de individuo que non, movido por fíos de non se sabe onde, está aí facendo un favor a toda esa plutocracia, ese poder oligárquico que está esmagando o país. Pero por que pensa que esa insistencia na tese de que vostede en realidade beneficia a Feijóo? É que francamente, é que eu non teño disponibilidade de tempo para dedicarme ao meu coco con todo o que teño que traballar e pensar nos cidadáns en como facemos as cousas, en como nos agredimos, como contraatacamos. Non teño tempo, ni disponibilidade, nem neuronas para ocuparme de por que fan esas cousas. É un problema deles, non é un problema meu. A xente non nos cree. A xente normal, do común, non nos cree.
Acaba de sacar unha enquisa de sondaxe, non? Sí, hai uns meses, sí. Ou a de hoxe, non sei de cal fala. Queda 17, 6. E 35 para... Sí. Bueno. Eso sí que é importante, ter en conta que cando o presidente actual da Xunta de Galicia, o Grupo Popular, o seu portavoz, etc., salen sempre dicindo o povo votounos, deu-nos o mandato, 48 diputados, hoxe non llo dan. Entón, se tuvese decencia, dimitía e convocaba eleccións. E entón sabríamos se o povo apoia ou non. E iso é fundamental. Agora, se evidentemente, cando cada quen exerce a súa propia personalidade na maneira de facer política, individual ou colectivamente, cando alguén como o Grupo da AGE rompe o xogo de que o Parlamento é un lugar para domesticar ou para facer esgrima parlamentaria ou para facer xogos forais de baixa calidade, e rompemos eso porque imos ali e falamos como a xente lle gustaría falar se pudese ir directamente, e o que se fai é considerar que quen está favorecendo ao PP somos os que facemos eso, é tan estúpido como cando na legislatura do 89 ao 93 se decía, porque isto ten precedentes, que o que facíamos eu con 5 diputados que éramos do BNG reforzaba a Fraga. Sí, o mesmo, efectivamente. Ou seña, nós con 5 diputados éramos os que tiñamos que, a ver se non reforzamos a Fraga, e imos, cuidado, se faltase un 5% para ter a maioría, había que pensalo, votos máis mornos, pero a consecuencia foi que saltamos de 5 a 13 diputados. E os demais que facían? O seu chollo. Que fagan eles o seu chollo? Eu decíalle outro día, nun momento, a Abel Losada, con que me entendo moi ben, porque unha persona moi razonable, eu sei onde está, eu sei cal é o seu rol, eu sei en que organización está, pero enténdome moi ben con el, porque unha persona sincera comigo. E dicíalle, temos que ver como resolvemos isto, porque eu non quero aparecer como que son o galo do poleiro. Non, pero a única solución é que tamén saltedes vos, porque está ofendendo a todos. Pero están organizando, digamos, unha estrategia de oposición máis ou menos conxunta? Non, ainda non. Non. O que hai é patente, por eso o PP está desesperado nese sentido, que nós, os tres grupos, fomos capaces, no que vai de legislatura, de entendernos sobre cuestións comuns que nos sitúan os tres na oposición. De acordo? E por eso sale o PP dicindo, aquí o que hai, incluso Núñez, na última resposta a pregunta, decía, ustedes poden facer unha oposición coaligada, ou como un goberno de coalición na oposición, ou algo así. Bueno, queren romper a cousa, din que AGE está radicalizando o PSOE, din que Beiras realmente é o portavoz do PSOE. Son mamarrachadas, pero cada quen ten que facer o seu labor. Si se fai cada quen o seu labor, unha cousa que sexa indignante, eu estou convencido de que calquer diputado ou diputada do BNG ou do PSOE se sinte indignado, que o exprese, porque senón non se enteran. Recoñece o Parlamento galego como auténtica cámara de representantes da vontade popular nestes momentos? Non, neste momento non se corresponde coa realidade actual, porque neste momento o PP perdería, non tería maioría absoluta. Claro, é que unha cousa é legalidade e outra cousa é legitimidade. Eles están delegitimados. O Partido Popular... Pero hai 6 meses houve eleccións, recibiron un apoio moi mayoritario. Houve eleccións con un programa que cumpriron do primeiro día, fan todo ao revés. Estaba no programa de facer un plan vandálico de minería, con máis de 1000 puntos de prospección mineira, nun país que ten 30.000 km cuadrados, significa un punto de explotación mineira posible por cada 30 km cuadrados. Estaba que se iba a saltar por riba das administracións locais das tramitacións. Estaba o tratamento, estaba o que fixeron co sector naval, todas as promesas, tanto o sector naval Ferrolán como o sector naval de Vigo, estaba todo o contrario, incumplen todo, e además fan as políticas a inversa, iban crear postos de traballo, iban reducir o paro, están incumplindo todo. Cando se comete o fraude de romper o contrato de fideicomiso contraído cos electores, é un fraude, é un crime político. Por lo tanto, non teñen legitimidade. E iso maniféstase na opinión, nos estados de opinión. Porque unha cousa sería que, hoxe terían un par de escanos menos. Non. Hoxe terían 35 escanos en vez de 41. PSOE tería 17, AGE 17 e o resto... Eso din as enquisas, non? Din as enquisas, non en unha votación como foron as últimas, as de outubro, non? Que comproben se esas enquisas responden á realidade. Vostede fala de ruptura democrática. Como se ten que artellar esa ruptura?
como se estaba artellando a ruptura democrática no tardo franquismo, era a cidadanía que na facía. Era a cidadanía. Pero cal sería a folla de ruta? A ruptura democrática só é un proceso constituinte que vai contra... Hoxe estamos a padecer o que os especialistas con máis talento en dereito constitucional e en teoría do Estado están chamando un proceso deconstituinte. E están introducindo o que se chama o constitucionalismo antidemocrático. Hai que ler, por exemplo, un libro de Gerardo Pisarello, por exemplo, reciente, ou simplemente ensaios escritos e publicados por xente de moito talento que son autoridades. Estes están cargándose. A Constitución non está vixente. Hai unha contraofensiva reaccionaria que amparan na Constitución en términos de Constitución que desmontan e por eso se chama constitucionalismo antidemocrático, porque se utiliza eso para agredir, para pulverizar os valores democráticos, os valores da cultura democrática, os principios democráticos. Estes son como os vándalos, nunca estiveron en Galicia, pero agora chegaron. Bueno, vostede apela que para que se concrete esa ruptura democrática, digamos que o presidente da Xunta tería que dimitir e convocar eleccións. E se non, porque non parece que eso se vaya a producir con carácter inmediato. Teñen a sensación de que Feijóo vai atender a súa petición. O sea, cal é a folla de ruta alternativa, entón, dende o punto de vista de Teñen os cidadáns, se o proceso de rebelión cívica continúa incrementándose e se empeza a coordinar, acabará coallando unha frente ampla popular, pero non electoral, senón cívica. En ese momento non hai poder que poda conter esa marea. E non lle quedaría máis, resultaría ingobernable. Imagínate que se empeza a organizar a desobediencia civil. Por exemplo, desobediencia a que? Por exemplo, como se organiza en todas as sociedades o que chama desobediencia civil? É un arma democrática do aos cidadáns frente aos que están vulnerando as normas fundamentais de defensa dos dereitos democráticos. Por exemplo, non pagar impostos. Non pagar impostos de abaixo, porque non os pagan onde arriba das amnistías fiscais. Por exemplo, non pagar as facturas da electricidade. Por exemplo, desobediencia civil da clase médica nos centros de saúde hospitalarios onde as constitucións que lles poñen di que non están dispostos a cumplirlas e que eles van ir en contra. Desobediencia civil. Pues claro que sí, é que estamos nunha situación límite. No Parlamento, está satisfeito co que está acontecendo no Parlamento, co tono que están tendo os debates no Parlamento? Eles non están satisfeitos co meu tono, claro. Supoño que o mesmo tono que estou Pero tendo sobreactúa ás veces no Parlamento, señor Beiras? Eu nunca actúo, eu non son un actor. Se eu fose un... Eu dixen moitas veces, cando se me decía que ti eres un actor, non, mira, un actor ten que aprender un papel e ser capaz de representalo idéntico en 10, 20, 30, 200 sesións. Eu son capaz de repetir. Pero vostede é consciente do seu impacto escénico, digamos, aínda que non sexa un actor, eu acepto que non é un actor, pero non é consciente do seu poder escénico, non é consciente? Mira, eu lín hai moitos anos o famoso libro, ensaio, en forma de libro, de Debord, La Société du Spectacle, a Sociedade do Espectáculo. E logo, o que 10 anos despois, que era unha reactualización, etc. Por lo tanto, sei o que é a Sociedade do Espectáculo. E quen convirte en espectáculo, a política non son eu. Que ocorre? Que se eu interveño non sei cantas veces, que non interveño moito, razono, argumento, non me interesa. Nin unha notita nun periódico. O sea, somos culpables os xornalistas. No. Ademais, os periodistas son unha cousa e as empresas mediáticas son outra. Deixemos ese tema que pode resultar un poquito espiñento. Non, aquí non hai temas espiñentos. Entón, non, digo, se un razona, debate... Eu, por exemplo, Santín, que está á miña dereita, é do PSOE, é inspector de Facenda, é unha persona moi preparada, fai intervencións rigurosas, moi importantes, pero algún xornalista dice, pero que... Un dúrmese cando fala Santín. Oiga, mire, aí que pasa? Que non che dá espectáculo. Entonces, se o que ocorre é que cando hai alguén que se exaspera, como eu, agora mesmo estábame exasperando, non contigo, claro. Non, pero vehemencia chamase eso, está moi ben. Pero non me refería tanto a vehemencia como... E cando é noticia, e entón que ocorre? É que tamén hai a linguaxe xestual. E a linguaxe xestual non é só nin primordialmente dos actores. Sabes de quen é fundamentalmente? Dos mimos, que non falan.
Esa é a linguaxe xestual. Pero a linguaxe xestual é algo que forma parte das persoas. Todos temos linguaxe xestual, unha maneira ou doutra. Imos ver algún... Pero imos falar agora de facer un simposio sobre linguaxe xestual. Non, vamos, se quere facemos un simposio sobre linguaxe sexual, non, xestual. Imos ver algúns deses momentos que se viviron no Parlamento, a ver que análise facemos. Hai moitos, poderíamos escoller moitos, e de verdad que a nosa vontade non é precisamente recoller os great hits destes 7 meses, pero me interesa moito tamén a perspectiva que temos, que vostede ten do que aconteceu. Imos ver algún deses momentos. Só lle queda unha cousa, ir en coalición electoral co señor Dorado ás próximas eleccións. E non me diga que quero protagonismo, simplemente son un diputado digno. Xa lle digo. Señor Beiras. Chamo a orde. Vostede me... Chamo a orde por segunda vez. Chamo a orde por segunda vez. Silencio. Temos avanzado del documento. Señor Beiras, chamo a orde. Respeta as institucións. Outra vez. Señor Beiras, non ten a palabra. Faga o favor. Como que fago favor? Está falando... Non te fago, estar aguantando ese minuto. Chamo a orde, señor Beiras. Quere que volva a chamar a orde? Faga o favor. Bueno, pues me parece moi ben. Faga o favor. Señora Martínez. Uns pequenos segundos, hai varias cousas. Por unha parte, esa, supoño que para vostede, provocación do presidente da Xunta cando lle di que tiña que ir en coalición con Marcial Dorado. Entenderon como unha provocación que estaba calculada por parte do presidente da Xunta? Non. Eu non sei se a provocación estaba calculada. En calquer caso, dá un perfecto retrato da súa catadura moral. Eu a veces digo que había que analizar ben un famoso retrato que fixo Goya de Fernando VII. E se ti tenxes o pelo, sacas os lentes, verías ti. Perfil facial e catadura moral, a mesma. Bueno, vamos a ver. É ou non é certo que por moito menos que o que fixo, o que sei que é presidente da Xunta de Galicia, que ali é un diputado como calquera, de dicirnos nada menos a nós, el, que foi amigo, amistades perigosas con Marcial Dorado, que diga que só nos falta fazer unha coalición con Marcial Dorado, eso non é para que a presidenta lle diga chame a orde que lle faga retirar as palabras. Porque por moitísimo menos que eso, a Chelo Martínez, compañera nosa nesa mesma sesión, a mandou fora. E simplemente porque lle berrou. Claro, pero vostede chamoulle chulo de barra americana. Home, é que o qué? Mantén ese calificativo, ese apelativo, Unha persona que se comporta, se cadra quedome curto. Eu coido que o problema Núñez, en este momento, hai un antes e un despois de todos os episodios dende a súa comparecencia famosa e dos plenos nos que contestou a preguntas. Contestou centellas, non contestou. En que se erixiu el en o autor protagonista do control sobre a oposición, que manda truco, sin que a presidenta lle chamase a atención, por lo tanto, connivencia da presidencia do Parlamento que ten que ser o árbitro. Ben, só hai dúas explicacións. Unha, que sexa un androide ou que sexa un desalmado. Prefiro pensar que un androide porque un androide non é responsable dos seus actos porque está programado. Mentres que un desalmado, sí. O que pasa é que teño a sensación de que había xente que esperaba algo máis que chulo de barra americana. Quero dicir, que dá a sensación de que é un insulto moi fácil de votar, non? Chulo de barra americana, digo. O sexa, por que decidiu chamarlle chulo de barra americana? Pero digo, además que non o chamei a él, díxeno cos que estaban ao meu alrededor. Non era dedicado a él, isto de chulo de barra americana? Non me dirixín a él. Además, vese nas imaxes, estou falando así, non sei que, claro. Escoitan algunha vez o que din os das bancadas do PP? Que din? Non, escoitade. Que poñan tamén os micros cando falan entre eles e as cousas que din, e as cousas que din de nós. Non, pero é que non se trata de poñerse ese nivel. A cuestión está en que, nun momento en que un se indigna, é porque xa sobardou a indignación a capacidade de paciencia. Eu, intermitentemente, nesa sesión última, o primeiro que falou, preguntou ao presidente, foi Pachi Vázquez. Sí. Eu estaba disposto a estar ali como un neniño da escola primaria. Bueno,
resulta que empeza a falar Núñez e empeza a facelo de sempre. Non contesta ninguna pregunta. E, en cambio, empeza a intentar votar merda sobre a oposición e, concretamente, sobre o PSOE. Eu collín, erguíme e saín. Precisamente para non estar na situación violenta de ter que andar conténdome, para non dicir algo, porque tiña que ser a presidenta quen lle dixese, señor presidente, a cuestión. Cando volvín, entón, tocáballe a intervir a Paco Jorquera, o portavoz do BNG. É a mesma historia. Bueno, pois eu estive en continue. Ahora, cando lle tocou a Yolanda e fai o mesmo, estáme ofendendo a min, a miña compañera de portavocía e a 200 e pico mil personas que nos votaron a nós. Entón, estou defendendo a dignidade dos cidadáns que nos votaron. E que vayan por aí e que lle pregunten a xente o que pensa. Que lle pregunten a xente o que pensa. Incluso votantes do Partido Popular. Que din que é indecente o que están facendo. Outro xesto de Xosé Manuel Beiras, que supoño que é absolutamente consciente de que vai incorporar a súa mochila de xestos. Un xesto que teña lugar hai unhas semanas, non teño o famoso mochila, mochila simbólicamente falando. Imos ver ese xesto. Teño fardel. Vale. De exilio. Queda facer dos cousas. Ou sacarse o zapato, ou emocionarse tanto, para ver si imita tanto, o que non asume estos casos. Quiero decir que Perdón un momento, señor Beiras. Un xesto comentado, vamos, en toda Europa. E comentouse eso de que diga emocionarse tanto, facer chirigota e irrisión da emoción dunha persona. Cando a mí o que me estaba emocionando era ver as mulleres que empezaron a loitar contra esa merda do narcotráfico, xogándose o tipo, como Carmen Durán, etcétera, etcétera. E estaban ali, estaban chorando, verdad? E ese señor, que polo visto é o presidente de todas elas tamén, o que fai é intentar facer unha parodia e tomar de chirigota a emoción de alguén que traslada a emoción da xente. Eso é para descalificarlo definitivamente. Realmente unha persona así debería ser inhabilitada para a función política de por vida. Por eso decide levantarse? Por esa frase de... No, porque además estaba utilizándome a min como arma arroxadiza contra Jorquera. Estaba intentando provocalo, dicindo, vai usted como Beiras non lle chega a altura do zapato e non sei que máis centella. Entón, baixei tranquilamente e sabes o que lle dixen? Pódeme vostede explicar que ten que ver o meu zapato e a miña emoción coas súas relacións con Marcial Dorado, que é o que ten que dar explicación vostede? Hai que ter un mínimo de decencia. Foi o que dixen, e foi cando peguei o puñetazo, nada máis. E logo, precisamente, por eso, cando a cousa seguía así, eu a Jorquera fun e dixen, xa que este non se disculpa contigo, discúlpome eu por ter sido utilizado contra ti. Foi cando lle din a aperta. A famosa aperta que vimos hai un momento. Non tiña por que disculparme, claro. Ten que haber límites. Hai xente que lle pareceu violento o xesto de levantarse, achegarse o escano do presidente da Xunta e facer ese xesto que fixo. Fago a pregunta inversa. Si fora Feijóo que se levantara polo motivo que fose e se achegara o escaño de Xosé Manuel Beiras e fixera o mesmo, que pensaría vostede? Non se pode dar a situación porque eu non daría lugar a eso. Porque eu nunca agredo. Só reacciona cando hai agresións. Bueno, pero pode entender como agresión outras cousas, non? Non, eu teño escoitado de todo. A min teñeme feito moitas, durante os... A min, eu teño sido bastante acosado. Dos anos primeiros 90 recibía anónimos de distintos puntos do Estado español por carta que me chamaban de todo e que quen era eu para non sei que contra Fraga Iribarne. A min poñíame cousas nos parabrisas do coche, te vamos a rajar. A min un membro da mesa do Parlamento que era do PSOE avisoume de que había de que me querían meter cocaína no meu coche para logo inculparme. Non pensedes que o Beiras a súa vida política foi de rositas, por lo tanto pasei moitas e as aguantei tranquilamente, pero evidentemente un individuo que fai o que está facendo este home ten que percibirse que hai límites. É dicir, a decencia pode ser maior ou menor, pero hai uns límites éticos que non se poden traspasar. E o que non pode facer é ciscarse nos representantes de 200.000 personas, dos representantes
das 200 que nos votaron a mí, mas que votaron o Bloque e os que meteron o PSOE. Acuñou outra expresión que é narcopresidente, da que opinou o señor Feijóo, incluso poñendo en riba da mesa a posibilidade de acudir a un xulgado. Se lle parece, imos escoitar cando dixo exactamente o que tiña pensado facer con esa expresión. Imos ver o presidente da Xunta de Galicia. Me dá a sensación que sobrepasar todos os límites, cada día un límite máis, é que se está buscando unha imaxe, que é verse co presidente da Xunta de Galicia nun xulgado. Que delictos lle teñen imputado e quen? É incompatible ser presidente do goberno e ser narcotraficante. Eso é incompatible. Por simplemente concretar nun. Bueno, foi a resposta que deu no seu momento Alberto Núñez Feijóo. Eso é unha mentira. Pero, que quere decir con que é narcopresidente? Mirade, eu coido que deberíamos darlle a ler Valle Inclán. E incluso a darlle ler biografías de Valle Inclán. Pancho Pillado, que ten unha excelente colección, sabe todas, podía pasarles, de anécdotas de Valle Inclán, para que se enterasen do que é un pensamento crítico e unha mente e un espírito libre, que decía cousas moitísimo máis gordas. Cando lle reprochaban, decía, home, non insulte usted. E Valle contestaba, non é un insulto, é unha definición. O que pasa é que ten que ser realmente unha situación que dé lugar a que eso sea unha definición. É como unha caricatura. Pódese facer un retrato dunha persona, pintura figurativa, que efectivamente sexa moi realista, e entón o retrato está en todos os rasgos, ou pódese facer unha caricatura. Bueno, o problema, a diferencia non está en que unha represente, retrate e a outra non retrate, é se se recoñece o personaxe. A caricatura é tan fiel á realidade como o retrato. E eu a veces fago caricatura, pero eso está na tradición dos nacionalistas. Castelao facíao. O sea, que fixo unha caricatura cando describiu como... Esta da xente de esquerda, Bergamín. Sí. Ala, acaba de lembrar. Tenían que... Para saber o que se pode ou non se pode decir nun parlamento, por exemplo, tenían que ir a unha sesión da Cámara dos Comunes. Sí. O que pensa? Pero na Cámara dos Comunes levantarse creo que tampouco se pode, non? Que hai un límite que marca o pasillo no que están os... Na Cámara dos Comunes, históricamente, sabes que ademais a posición... Sí, efectivamente, sí. Sabes que ancho tiña ese pasillo? A 2 sables, non? De 2 sables, un de cada lado. Bueno, bien, Estou informada. 17, 18, hoxe non se trata. Claro, precisamente para evitar, pero vostede traspasou outro lado, non? As Cortes da República, as crónicas das Cortes da República, os que facía Zorín, por exemplo. Que pasaba nas Cortes da República? O que pasa é que estes son hipócritas, son eu digo son nacinecios, son unha especie de cóctel de nazi e de necio, non? E, polo tanto, son de unha hipocresía, de un filisteísmo, de un tartufismo absolutamente inconmensurable. Pero a xente sabe, a xente que, en primeiro lugar, non está narcotizada, porque o de narcopresidente significa que eles utilizan a súa propaganda dunha maneira que é un narcótico moito máis grave que calquer outro. Narcotizan a xente. Mira, douche un exemplo. O domingo pasado, onte, pola mañán, houve unha gran movilización cidadán contra ese plan vandálico da minería, verdad? Moi ben. Na televisión de Galicia deuse información escasamente, creo que 2 minutos, a seguida, opinións dos que están en contra e de xente representante, e nada, non apareceu a palabra de ningún dos que organizaron a movilización, dos que representan as plataformas, e a seguida proxetan un vídeo reportaxe elaborado pola empresa sobre as bondades de... Eso é narcopresidente. Quen fai eso é un narcopresidente. Narcopresidente... Castelao dixera aquelo, eu non teño vocación de estupefaciente. Eu non son Castelao, son un pigmeo ao seu lado, pero tampouco teño vocación de estupefaciente e non estou disposto a aturar que alguén utilice o poder para difundir
estupefaciente, na medida en que eu podo evitalo. Bueno, dixo máis cousas de Feijóo, se lle parece imos facer unha pequena lembranza. Parece que estamos facendo un repaso de esta subida política. Pero me parece interesante, sobre todo para saber a donde queremos chegar. Imos rematar xa con Feijóo, pero sí que temos unha recopilación que fixemos aquí algunha vez xa de cousas, hai unha explicación que me está dando agora do que quiso decir con o narcopresidente, probablemente esa das outras tamén. Imos velo. Certo sentido do humor. Pasa que non entende, claro. Imos velo, imos velo. Eu chamalle Frijol. Chamalle por? Porque Frijol en galego non existe, ou é Feixó, ou senón en español chamase frijol ou habichuela. Ten complexo de ser dos peares, hai que ser estúpido para ser complexo de ser dos peares, que é unha maravilla. A prova acaba de dar a vostede co recital de desvergoña absoluta, de soberbia. Feijóo está matando máis xente que ningún grupo terrorista na historia do Estado español nos últimos anos. O que pasa é que non se ven. Eu que son vello, por de 50 anos primeiro na miña vida o fascismo, vía a faciana do fascismo outra vez nesta cámara. Esa dereita de carcamales ignorantes, férridos, duros, imbéciles, escuros. Esa dereita retrógrada, esa dereita estúpida, necia. Eses que eu chamo os nazinecios. Vostede é a indecencia feita persona. Vostede desprecia a moral, desprecia a ética. É a insolvencia intelectual. É un cretino. Un presidente que fai iso é un delincuente. É prevaricación. É defraudar os cidadáns. Tiña que haber unha lei que ao político que defrauda os cidadáns o metese no trullo directamente. Sostén todo dito. E como non o vou soster? O que se pensa que cando digo eso, digo sin pensalo. Ti sabes cantas cousas escoito da xente? Eu pásome, igual que antes, cando estaba no Parlamento na etapa anterior. Eu no Parlamento estaba o tempo necesario para facer o traballo que tiña que facer ali. E logo estaba onde estaba a xente e onde había os problemas. E eu escoitaba a xente. Eu o que digo, calquera das cousas que digo, é menos gorda todavía da que se escoito decir a xente. Claro, é que iso é o que pasa, que bueno, non andan no mundo, nada máis que están sempre pois no mesmo cubículo onde se fabrican a súa propia realidade virtual e logo tentan difundila mediante eso, o estupefaciente en avionetas de fumigar como se fosen os campos. Falaba antes desa etapa no Parlamento Galego na que estaba Manuel Fraga de presidente da Xunta. Nos facíamos outro día unha enquisa sin vocación demoscópica nin control demoscópico algún. O peor presidente da Xunta que saía, segundo a xente, era Manuel Fraga. Para vostede, quen foi o peor presidente da Xunta de Galicia? Manuel Fraga é un presidente da Xunta que era moi facha, porque Fraga, aquilo que decía Bergamín, non? Cando lle fixeron unha entrevista a finais dos anos 70, xa no período da transición, unhas entrevistas que fixeron, decía o xornalista, usted, con toda a trayectoria política que tivo e tal, nas Cortes da República, etc., usted terá coñecido moitos fascistas, verdad? Bergamín contestara máis ou menos, si, coñecían moitos fascistas. Agora, o que se di fascistas dos pés á cabeza só coñecín a dous. José Calvo Sotelo e Manuel Fraga Iribarne. Bueno, pois ainda con eso, Fraga era un presidente da Xunta. Fraga era unha persona que o que quería era a súa última etapa de actividade política pasar a historia como que exercera de presidente da Xunta e que quería darlle polo menos a presencia a Galicia a súa maneira. Fraga era unha persona que tiña un sentido de Estado, naturalmente. Isto non son nada de eso. Non son nada de eso. Sabes o que o calificativo, o sustantivo, máis ben, que utilizaría Valle Inclán? Gachupines. Poden ir ler Valle Inclán e logo ir ao dicionario a saber que son os gachupines. Interésame moito a explicación que seguro que ten Beiras sobre o que está acontecendo ca última empresa que está en problemas, que ten, ademais, unha mensaxe especialmente importante para este país. Estou falando de Pescanova. Por que cree que está Pescanova como está nestes momentos, co risco de que incluso chegue a desaparecer? Simplificando bastante, as simplificacións abusivas, pois, sempre son tamén caricatura. Pescanova, unha transnacional de matriz galega, foi nos últimos decenios desviándose bastante
do que era o proxecto concebido sobre o plano por Valentín Paz Andrade e vehiculizado por Fernández, por Pepe Fernández, non? Da xeración dos Fernández de Antonio, Pepe e Manolo, que eran realmente os que tiñan, e que ademais eran galeguistas no sentido cultural propio da palabra, queríanlle este país a súa maneira. Bueno, foise desviando e entrou nunha fase na que o Fernández de Sousa, pois, francamente, meteuse en bastantes aventuras e, ademais, con unhas derivas que efectivamente se desviaban cada vez do que debía ser o proxecto, a liña marcada inicialmente, que deu lugar a discrepancias dentro, e discrepancias incluso con algúns dos membros do Consello de Administración que incluso tiñan relación xeracional cos fundadores. Bien. No momento en que Pescanova quere, ou mellor dito, Fernández de Sousa, quere montar unha gran piscifactoría en Touriñán e goberna a Xunta de Galicia, preside a Xunta Emilio Pérez Touriño négase. Entón, colle un berrinche e entón, en venganza, decide meterse na aventura de Mira en Portugal. Esa aventura de Mira en Portugal era un disparate. O sea, que cree que ese é o principio dos problemas da compañía? É que non é o principio, pero que é un momento moi decisivo, porque precisamente un sector do Consello de Administración dille que non, que iso non pode ser. Que é un disparate. E que o fai, ademais, que o fai por venganza, por dalle as narices á Xunta de Galicia. A mí non me dixades, vou meter alá. Eso foi unha cousa que, ademais, o financiamento, que aí tamén algo ten que ver coas caixas, verdad? E logo hai tamén un problema de peste nos peixes, unha mortandade, etc. Eso é a ruína. E a partir de aí, o que intentan é escabullirse, por exemplo, Fernández de Sousa, pois coller e vender accións antes de que baixen de precio, pero non para recapitalizar Pescanova, sino para poñerse a bo recaudo. Todo eso son elementos do que pasou con Pescanova, pero a diagnose, para min, máis simple, máis do núcleo da cuestión, é unha vez máis que o fallo, a falta de personalidades de talento empresarial nas cúpulas de determinadas empresas. Eso pasou non só en Pescanova, pasou no Banco Pastor, de outra maneira. Entón, daría para unha tese, pero... E que tipo de país vai sair desto? Porque estamos falando de Pescanova, estamos falando do Banco Pastor, estamos falando das caixas, bueno, a lista é interminable. Moi brevemente, como vai ser Galicia despois desto? Estamos no 2013. 1973 van 40 anos. En 1973, non me gusta falar de min, pero que é inevitable, no atraso económico de Galicia eu aplico, entre outros elementos de análisis, unha creado por Robert Laffont para o colonialismo interior, concretamente en Francia, onde fala do proceso de bloqueo e desposesión das burguesías regionais, decía. E eu digo, está empezando a ocurrir. E dou datos, o caso do Banco do Noroeste, o caso de empresas do Grupo Barría que empezan a sair para fora. Eso está chegando ao punto final, é dicir, está desaparecendo todo o que dentro da estrutura económica do país, especialmente da estrutura productiva, son entidades que teñen o centro de decisión en Galicia. E, polo tanto, Galicia convirtese nun territorio, pero non nunha realidade económica con estrutura propia e con dinámicas propias. E iso é algo que corresponde á estrategia da recrudecemento da ofensiva colonial, neocolonial, que no planeta se dá intermitentemente. Frente a que se revelaron, por exemplo, pois naturalmente en Latinoamérica. E aquí estamos nunha fase na que se trata de borrar do mapa a existencia. Entón, por eso tamén o ataque contra o idioma, por eso tamén o ataque contra a cultura, e por eso tamén o ataque contra o campesiñado, contra o medio rural. Trátase de desertizar o país e que sexa un territorio. Ao final, acabará axustándose a esta realidade ao que equivocadamente en principio puña a Constitución como rótulo do famoso título 8º, a autonómica, que é
da ordenación territorial do Estado. E nós non somos un territorio, somos un país, un pobo, con unha cultura, bueno, pois eses que convertirnos simplemente un territorio para poder despois repartilo entre os oligarcas de turno a tiralíneas como os países subsaharianos ou pouco me importa, polo estilo. Eso é grave, pero, ollo, a cidadanía do común non está desactivada, non está dormida, ten moita paciencia, pero tamén ten moita constancia. E a rebelión cívica que se está a dar, dende logo, nós faremos todo o posible por retroalimentar dentro do Parlamento. Porque é a única solución, e acabarán sendo vencidos, porque a historia dá moitas voltas en espiral, pero sempre ten unha liña xeneratriz que vai cara adiante, non vai cara atrás a medio e longo prazo. Por lo tanto, como diría Castelao, sodes uns imperialistas fracasados. Eles, en realidade, ni siquiera son imperialistas. Eles son uns monecos de ventríloco que... monecos de ventríloco. O ventríloco sabemos quen é, non? Que importancia lle dá Beiras na política e na vida en xeral o sentido do humor? Xa o notas, non? Fundamental. Ademais, o sentido do humor é unha característica antropolóxico-cultural da nosa cultura, do noso povo, e sempre é un instrumento de defensa dos febles. Pois, apelando ao seu sentido do humor, imos ver un off the record adicado especialmente a Xosé Manuel Beiras e firmado polo grandísimo Lois Balado. Digoche unha cousa únicamente, eu son capaz de rirme de mí mesmo. E iso é fundamental. Só te pode rir de alguén se ti és capaz de rirte de ti mesmo. Completamente de acordo, imos velo. Off the record. O retorno de Xosé Manuel Beiras á política tiña unha data e unha razón, e foi do máis rompedor. O 21 de outubro, ningún día máis tarde, porque periga a nosa existencia. Xa durante a campaña, o líder de AGE amosounos a súa enerxía. Déjate que nos estén chuchando o sangue co barriga chuchoda, a ver se espertas dunha vez e dan de conta. Moitos vían nela un Clint Eastwood da política, un curtido veterano que, como nas películas do actor americano, amosaríalle modais aos máis novos, ao vello estilo. Nos coidámonos sós. Non me impresionades. Se aínda vos mexades por riba. O que hai que oír? Este pelotón é a hostia. Pero Beiras non acaba de estar plenamente contento na Cámara do Hórreo, e iso que neste tempo viviu momentos do máis tenro. Tamén deu mostras da súa sabedoría seductora. Leu vostede La liaison dangereuse de Georges Laclos Balmont. Madame de Merteuil, Mademoiselle Cécile de Volanges la seducida. Vostede foi o seducido. Pero como dicíamos, a Beiras cústalle desfrutar do debate parlamentario. Isto parece que estáse convertindo nunha especie de cámara gas virtual, non? Pois acaban de facer un exercicio de unha contribución fabulosa ao definitivo descrédito da Xunta, do presidente e desta Cámara de Deputados. Ao seu descrédito. E, polo tanto, unha sensación bastante desagradable. Pero se dicíamos a semana pasada que Beiras é o máis popular dos vellos roqueiros do Parlamento, Un diputado digno. agora pensamos que se cadra encaixa máis no papel de indio entre vaqueiros. E dende que este indio chegou ao Hórreo, as treboadas están aseguradas. que gracia. De verdade, Bueno, constanos que o señor Beiras ten sentido do humor. Valles encantar os meus netos. Bueno, pois regalaremoslle un CD para os netos de Xosé Manuel Beiras. Mira, no outro día, despois dese altercado, un altercado, eu saín, e ali no patio debaixo do salón de plenos, xusto, saín a fumar un pitillo, e xusto entraron por ali, ou saíron entraron no patio, todo unha rolada de nenos e nenas, non? Con unha maestra, porque viñan visitar o Parlamento. Viñeron cara a min e dixi, quietos, porque son altamente contaminantes. Son un violento, ríanse, cachón. Pero coñecían a Beiras. Inmediatamente, claro, pero que ademais viñame a decir, e un rapaz de uns 14, 13, 14 anos díxome, quero decirlle que así sí que é un deputado que a min me sinto defendido. Cousas destas, pero claro,
E son os rapaciños, non se dirá que están teledirixidos, non? Hai algunha posibilidade de chegar a algún tipo de acordo co actual goberno da Xunta? Imposible. O único acordo que podemos ter é váyanse. Aquelo que lle decía Aznar a Felipe González, váyase, señor González, porque váyase, señor Núñez, pero non quero repetir o que xa dixeron outros, que lo digan os cidadáns. E vanllelo decir a él e aos demais. Pois nós estaremos aquí para contar o que aconteza. Xosé Manuel Beiras, sería interesante que o pudeses contar. Moitísimas gracias, de verdad, por acompañarnos unha noite máis. Un auténtico placer. Gracias a vos. Moi boa noite. Imos facer unha pequeniña pausa de publicidade. A volta falaremos, entre outras cousas, desa visita a Galicia de un auténtico personaje da política internacional, José Mújica, que estivo pasando aquí as últimas 24 horas. Escoitaremos parte da súa filosofía de vida, coñeceremos un pouco mellor a un político que ten a ben facer política doutro xeito. A volta de publicidade.